non temos moito que esperar, que están aquí, pero nestes minutos que hai intermedios, para non ser logo anticlimas despois de a Carmen Regueifeira, ximos clausurar agora as xornadas, non? Nestes encontros para a normalización lingüística, como di o nome de todo o ciclo, que neste caso, como decimos xa pola mañá, e levamos dicindo todo o día, se ocuparon de arte e lingua como ferramentas de construcción masiva. Pero realmente o que estivo suxacendo durante toda a xornada é que detrás ou por diante, depende de onde nos poñamos, da normalización lingüística, está a normalización cultural. Estamos falando de normalización da lingua galega, pero estamos falando de normalización da cultura galega. Entendendo, naturalmente, nos dous sintamas galega de maneira diferente, seguramente. Porque, claro, cando nos falamos de cultura galega, non nos estamos referindo só a cultura que se fai utilizando a lingua galega como material de creación. É dicir, a unha literatura galega exiximoslle que estea escrita en lingua galega, naturalmente. Entón, por iso, no mural de Joseba, decía, teño aí a Pardo Bazán e teño aí a Valle Inclán. Eles non son literatura galega, pero poderíamos cuestionarnos hasta que punto non son cultura galega. Cando falamos de danza ou cando falamos de artes plásticas, non lles podemos pedir que utilicen a lingua como material de creación. En todo caso, podemos pedir aos pintores, aos escultores, ou as distintas formas de achegarse a que se expresen cando falan, que o fagan na lingua do país, pero non forma parte da propia creación cultural. Quero dicir, cando falamos de galego vinculado á cultura, estamos entendendo unha cousa, cando falamos de galego vinculado á lingua e á literatura, estamos entendendo outra cousa. Que entendemos cando falamos de cultura? Pois entendemos que sexa unha cultura que siga tendo esa creatividade desbordante que ten a cultura galega, que siga sendo innovadora, que siga estando en diálogos con outras culturas, etc., pero que non rompa coa tradición, que non se desvincule de que é a cultura dun país que ten unha historia, que ten unha tradición, que nós queremos que continue renovada cada ano, renovada cada día. Ou que, cando está en diálogo internacional ou intercultural con outras culturas, pois que adote o punto de vista que poda chegar desde a nosa cultura para enriquecer un mosaico cultural moito máis amplo. Iso que estamos pedindo. Por tanto, estamos falando todo o día de normalización cultural. Por que? Porque esa normalización cultural, obviamente, debe aparellar tamén unha normalización lingüística. Por iso a contradición en que moitos atoparon cando explicaban hoxe, pero tamén nos ten pasado noutras xornadas, que nos din, é que eu cheguei ao club de remo e ali realmente todo se desenvolvía en lingua galega e entón eu non ia ser distinta. Igual que nos contaban hoxe, en distintos momentos, é que eu cheguei, pois que decía a Monse, cheguei para bailar e resulta que todo aquel contexto era un contexto de cultura galega que se expresaba en lingua galega, por tanto, non vai ser tío distinto. Quer dicir que esa normalidade cultural galega é a que temos que procurar sempre que falemos tamén de normalización lingüística, porque ten que ir aparellado unha cousa con outra. Por tanto, aí creo que pode ser unhas liñas conclusivas, pero é unha liña que xa viñamos anunciando desde o principio. É importante ver que se comprobe, que se corrobora cada vez que nos reunimos. Igual que falamos moito tamén incluso nesta última mesa, dos atrancos ou oportunidades para a lingua galega. Eu tamén diría normalidade para o uso da lingua galega na creación cultural. Tanto Galicia como fora. Eu traía agora este libro porque collino outro día no Centro Cervantes de Frankfurt. Eles tiñan ali unha exposición en todo o hall, que é unha exposición que está percorrendo Alemanha neste momento, coincido tamén naturalmente coa Feira de Frankfurt, no que España é convidada, que tiña unha exposición de ilustradoras. Con tal motivo, tiñan un catálogo editado, que é isto, un libro famosísimo, pero
das 12 ilustradoras españolas de vanguarda que está recollida neste catálogo, 5 son galegas. 5 son galegas. Ilustradoras novas. Sabes diso? Esa é unha das nosas potencias. Igual que Alba falaba en un momento do Premio Nacional. Temos que dar aos premios a importancia que teñen, non máis que a importancia que teñen coas súas luces e as súas sombras, pero o feito de que nos últimos, máis ou menos, media dúcia de anos, 3 dos premios nacionais de poesía xoven fosen para Gonzalo Hermo, Alba Cid e o outro día Ismael Ramos, non é unha casualidade. Son a mostra de que non hai un atranco. Non creo de ninguna maneira que sexa unha mostra de que por estar en galego nos dean unha prima. Ben, entón, prefiro pensar que, aínda sabendo que os 3 son extraordinarios poetas, entra dentro da normalidade de usar a lingua galega na creación. E podíamos seguir poñendo exemplos. Eu creo que ese é tamén un valor positivo que temos que levar connosco despois da xornada de hoxe. Nós, dentro de poucos días, faremos públicas unhas conclusións, como sempre facemos, recollendo o sentido destas xornadas, e eu remato aquí, dándonos as grazas a todos, dándonos as grazas moi especiais, e creo que un aplauso moi merecido á comisión que organizou os encontros, que está aquí representada, non está Manolo, que representada pola mañá, pero está Susana, que realmente é a técnica que coordina o CDSG, e a todos os que xenerosamente nos ofreceron desde aquí as súas palabras, a súa visión e que nos fixeron pasar unha xornada moi agradable e dentro de nada, remataremos coa regueifa.